Poema de Luisa Villalta Do libro Papagayo A amizade Ten flor que reventan as paredes Sobrevive da podremia mutua Eso precisa Das fiestras abertas Onde nace se deita O sol de dentro Compartir as cordas de tendela roupa Vibrantes de emoción e de necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado, pola dor que as esfrega, deteriora, volve inútis, e entón hai que poñelas a secar, ou hartas bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estricto da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar o alcance porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis a medida que auga do tempo amolece o tecido irreversible destes nosos corpos, o único que somos.